Estou seguro de que coñeces o Colexio de Fonseca posto que nel se atopa a Biblioteca Xeral, pero máis aló diso é un espazo con moita historia. Estes días estivenme colando nas distintas estancias que compoñen o colexio e descubrindo un pouco máis sobre, os distintos elementos que o compoñen. Queres coñecer un pouco máis a fondo o Colexio de Fonseca? Acompáñame a descubrilo. O Colexio de Fonseca foi mandado construír por Alonso III de Fonseca no 1532, adaptando a casa onde el nacera. É a sede fundacional da Universidade de Santiago de Compostela. Entrou en funcionamento no 1544 e ao longo da súa historia recibiu tres nomes distintos: Colexio de Fonseca, Colexio de Santiago Alfeo e Colexio do Glorioso Apóstolo Santiago. Ademais, ao tratarse dun colexio maior, nel vivían estudantes, cuxas habitacións estaban situadas no primeiro andar, mentres que na planta baixa, onde se sitúan as distintas estancias nas que me estiven colando estes días, estaban situadas as aulas. Precisamente é na planta inferior onde podemos atopar un dos espazos máis interesantes do colexio e, por suposto, da Universidade de Santiago. Trátase do Salón do Artesoado, que na actualidade acolle exposicións temporais. Esta estancia foi no pasado a antiga aula xeral de Teoloxía, presidida por este maravilloso púlpito que podedes ver aquí. Pero ademais, e lóxicamente, o seu nome deriva do artesoado de estilo mudéxar do século XVI que cubre todo o salón. Xusto ao outro lado do Salón do Artesoado podemos atopar a antiga capela do colexio. Os distintos escudos que se atopan nas claves das bóvedas que cubren a capela fálannos da relación que tiña Alonso III de Fonseca coas mulleres da súa familia. Deste modo podemos ver referencias á súa avoa paterna, Inés de Castro, pero tamén á súa nai, na sancristía, a través do escudo da familia Ullón. Por outra banda, as 5 estrelas que vemos repetidas en distintos escudos ao longo do colexio simbolizan a familia Fonseca. Outra das grandes estancias que podemos atopar no Colexio de Fonseca é o Salón 9, antigamente empregado como refectorio. Xusto aquí é onde se celebran todos os anos os actos de apertura e inauguración do curso académico. Ademais, nos estandartes que o decoran podemos atopar o propio escudo da Universidade de Santiago de Compostela, así como os distintos escudos dos seus membros fundadores: Lope Gómez de Marzoa, que aparece representado a través dunha árbore ou dunha palmeira, dependendo da versión; Diego de Muros, que aparece representado cunha cruz pechada nos seus extremos; e finalmente Alonso III de Fonseca, de novo, que aparece representado a través das 5 estrelas, símbolo heráldico, como vos comentaba, da propia familia de Fonseca. Pero, sen dúbida algunha, un dos espazos máis espectaculares e quizáis un dos tesouros ocultos do Colexio de Fonseca é a Biblioteca América. Fundada no 1904 por este señor que tendes aquí, Gumersindo Busto, foi concebida non só como unha biblioteca, senón como unha mestura entre biblioteca e museo. Por esta razón, aparte de contar cun importante fondo bibliográfico, a biblioteca conta ademais cunha grande colección composta por moedas, mapas, bandeiras, pero tamén minerais, flora, fauna, e que nos permiten transportarnos ao continente americano. Ademais, no seu corazón, custodia o libro de horas de Fernando I e Dona Sancha, que data de 1505 e se considera o libro máis antigo de Compostela, máis aínda que o propio Códice Calixtino. Por suposto, se queredes visitar todos estes espazos con máis calma, sempre podedes solicitar unha visita guiada co servizo de visitas guiadas da Universidade de Santiago de Compostela. Por aquí vos deixo o seu Instagram, @uscvisitas. En definitiva, as distintas capas de historia que cobren o edificio quixeron que os seus usos fosen mudando co tempo. Por esta razón, o que para nós hoxe é a sede da Biblioteca Xeral, no pasado foi un colexio maior, un convento para a nobreza, albergou o Seminario de Estudos Galegos, as facultades de Farmacia e Medicina, pero a súa indubidable beleza sempre permanece.